ampliación, que sería esta parte de aquí. Entón, a situación actual, bueno, agora xa está un pouco avanzada, ves aquí, estaba rodeado dun seto de tullas enormes, xa de 30 metros, algo así. Entón, xa este lugar, antes do cementerio actual, fora un lugar donde se enterraba persoas. Entón, sí. Utilizaba... ¿Está encendido? Empregaban lugares estratégicos da paisaxe para facer os seus monumentos fúnebres, que non era o caso do cementerio actual, porque era totalmente daba as costas á paisaxe. Se ben nos entendemos que a paisaxe nesta zona é bastante a preservar, porque hai unhos bosques de árbores autóctonos con bastante envergadura e bastante desenvoltos. Entón, a idea do proxecto era abrir de algunha forma o cementerio, o paisaxe envolvente, e temos este esquema que representábamos a situación actual, que é o cementerio, cerca da paisaxe, e a nosa idea era como integrar o cementerio na paisaxe e ao mesmo tempo traer un pouco desa paisaxe que temos aquí hacia o cementerio actual. Para elo aproveitamos que o local que dispuña o Concello para ampliar o cementerio este bosque tan fermoso do que dispomos. Entón, basicamente, o proxecto foi prolongar os eixos que existían do cementerio actual cara ao bosque e introducir de alguna forma este sistema de nichos que era esta matriz tan ortogonal, introducilo de alguna forma nese bosque. Para elo propoñemos unhos nichos en superficie para non deteriorar o sistema radicular de todas estas árbores. Pero, ademais do cementerio, tamén queríamos construir un parque para a relación social, encontro ca natureza, é un espacio de lecer para todos os veciños. Entón, a esta lógica que vos acabo de comentar de camiños ortogonais cos cales funciona o cementerio, temos outra rede de camiños que son estes camiños máis sinuosos que parecen un parque, aos cales temos asociados unha serie de elementos como son zonas de estar, unha zona de xogos infantís, temos un pequeno escenario para facer algún concerto relacionado ca actividade que vai ter o cementerio. Desta forma, nestas vistas, aquí podedes velo mellor, vedes que temos como un cementerio que sería un pouco... Temos dúas entradas que é importante referenciar. Esta sería a entrada actual, que vai ser a entrada dun cementerio máis convencional, no que vamos a dar un tratamento moi singular á capela, e despois temos esta entrada de aquí, que se vos fixades é como unha entrada moito, nós chamámoslle romántica, por decirlo de alguna forma, que é unha entrada máis de parque. De forma que esta sería a entrada para realizar todos os actos de enterramentos, e esta é a entrada como se alguén ven visitar a un ser querido que non teña esa sensación de entrar nun cementerio, senón que é máis un parque. E de alguna forma incluso prolongamos este parque cara ao exterior e facemos aquí como un parque que se ven non forma parte do cementerio porque está aillado polo cerramento do cementerio, que xa é como un espacio de chegada que forma parte da rúa, pero que sería como a entrada ao cementerio. E aquí temos algunhas infografías que ilustran un pouco o que acabamos de comentar. Este sería a capela, aquí imos dar un tratamento de corte para crear así un elemento como singular. Este sería a entrada romántica que vos refería. Aquí estamos simulando estar nese parque de recepción que está cara á rúa e que ten unha lámina de auga, e invita un pouco a acceder. E este sería unha imaxe do que sería unha situación dun concerto, non? No que se ven todos os nichos e esa pequena ese escenario que está nunha lámina de auga. Entón, para integralo dentro da paisaxe, creemos que os elementos constructivos que tiña na actualidade non se axeitaban tanto a integralo dentro dun bosque,
Por iso é que todos os materiais que utilizamos na nova proposta é formigón, no que vamos a utilizar aceiro corten por ser atemporal para os elementos máis característicos. Despois, e para acabar xa, o proxecto tamén ten unha componente ecolóxica de sostibilidade, creo que importante. Para elo, todos os pavimentos, como vedes nas infografías, son permeables 100%, é dicir, que queremos evitar construir un sistema de drenaxe para non ter que mandar á rede municipal de alcantarillado toda a auga que se recollería aquí. Imos a plantar 150 árbores autóctonas entre carballos e algunha sobreira, e despois temos tamén arbustos como son o acibo, herbodeiro e loureiro. Despois, o proxecto tamén prestamos atención ao sistema de iluminación, que colocamos unha serie de paneis fotovoltaicos con os acumuladores, de forma que, coa axuda dunha rede de iluminación de baixo consumo, garantimos que é totalmente sostible e independente da rede eléctrica. Agora doulle paso a Abel, que vos vai contar algún pormenor máis técnico do proxecto. Bueno, bo día a todos. Aquí na Romea hoxe, presidenta da Diputación, alcalde de Lalín e concelleiros. Eu non vou centrar agora tanto na parte técnica, como decía Martín, porque creo que Martín xa os puxo suficientemente ben, creo que non é preciso. De todas formas, algunha puntualización vou facer. Voume centrar máis nos aspectos iniciais deste proxecto, que creo que son importantes. Corría en principios do mes de xuño do 21, cando comenzou todo este percorrido. Debo dicir que o camiño inicial non foi doado. O tempo era máis ben escaso, así os puxemos ao alcalde de Lalín e concelleiros da corporación. Martín, aquí presente, miroume aos ollos e díxome: vamos adiante. Eu sempre máis reflexivo que o meu irmán de batallas non me poden negar. A finais do mes de xuño fixemos a entrega do proxecto Fraga do Alén. O tempo percorrido ata hoxe e todo o tempo que queda ata o seu remate ben valeu a pena e a valerá. Decía Miguel Fisac, Premio Nacional de Arquitectura: la regla de la arquitectura es hacer las cosas con amor y obsesión en gran proporción. Aseguroos que este proxecto está feito con grandes doses de amor e de obsesión. Esperamos, como decía o Naranxo, personaxe ilustre destas terras, a Laxeiro, marqués da Romea, que por certo aquí descansa neste Campo Santo, este proxecto este á altura da súa pintura. Os aspectos fundamentais deste proxecto son a búsqueda dun desenvolvemento sostible dun ecosistema, a atención ao ciclo da auga e ao funcionamento do entorno como un espazo público. Agora xa non me vou a centrar neses aspectos máis técnicos que relataba Martín, para non estendernos en máis medida. Sí que vou facer unha puntualización que Martín deixou, que as instalacións, como ben decía, creemos que é importante nos momentos nos que vivimos que sean o máis sostibles posibles e que máis autónomos posibles. Entonces, para iso se plantexou un sistema con paneis fotovoltaicos que fagan un efecto illa, non? Que o consumo non dependamos da rede eléctrica. A súa vez, o proxecto plantexa un sistema de Smart City interior para controlar todos os sistemas de electricidade, os sistemas de rego, que a todo isto se plantexa que a balsa que funciona como lámina de auga, de alguma maneira, mediante gravedade, como está no punto alto da parcela, pois funcione para facer ese rego por goteo ás novas árbores que plantexa o proxecto que se van a plantar en todo este camiño central e a parte de inicio do proxecto, non? Porque aquí ao final todo isto ahora quedou basicamente desnudo, sin árbores, non? Entón volvemos a plantar árbores autóctonos, especies arbustivas, para que volva a ter un pouco máis de vida, vale? Porque esa parte, digamos, que xa ten. Entón, esa parte de Smart City, vamos a colocar uns paneis aquí táctiles no seu inicio, que mediante unha página web pública
un poida saber onde están enterrado persoa concreta, non? Para que sea máis cómodo, porque temos que pensar que este gran camposanto ahora mismo vais a ampliar en máis do doble e algún día podrán estar edificados todos estes módulos de nichos e de columbarios que están situados, por certo, nesta parte da parcela antigua, non? Entón, creo que é o único que debo puntualizar, porque todo o demais o expuxo suficientemente claro Martín. E para rematar, non quero esquecerme de dar as gracias, como dixen antes, ao meu irmán de batallas, a Martín Toimil, e xa van unhas cantas, espero que queden moitas máis. E de forma especial tamén ao equipo de Promove, o cal represento, a Aida Janeiro, arquitecta e directora de proxecto, e a Bea Ledo, a Susana López, a Ira Meijide, a Oliver Rodríguez, a Diego Trincado, Javier García e Pablo da Fonte. Sen todos eles, este proxecto non sería posible. E remato di un poema do escritor e etnógrafo local Emilio Araúxo: "Disme que descanse, pero a vida está nos eidos". Gracias a todos. Nada máis. Estará todo el mundo sorprendido que teño ciática. Nada. Alcalde, presidenta, membros da Corporación Municipal e demais convidados, moi bons días a todos neste día tan maravilloso. Vou ser moi breve, porque creo que como empresa constructora simplemente me corresponde lanzar un par de mensaxes. O primeiro é o agradecemento. Agradecemento pola oportunidade de poder construir, poder contribuir á construción do Lalín do futuro a través da execución desta obra tan emblemática. E a pesar de presumir do noso ADN de Lalín, nos 8 países nos que estamos a traballar, e a pesar de cumprir o ano que ven 20 anos de actividade,
A realidade é que, por circunstancias da vida, Grupo Vilariño é unha marca con máis peso internacional que local. E, polo tanto, relativamente nova no mercado da construción aquí en Galicia. E por iso estamos extremadamente agradecidos. Agradecidos á situación que nos dades e a oportunidade de demostrar o que sabemos facer, que é construir. E aínda máis se é para cometer obras tan singulares e emblemáticas como a creación da Fraga do Alén. Hai un refrán que di: obra comezada, medio rematada. Aínda que non sexa así ao 100%, nesta visita sí se pode comprobar que as obras avanzan a bo ritmo. E esperamos seguir traballando coa mesma intensidade que ata agora, se o tempo nos acompaña, se nos lo permite. A segunda mensaxe que quero destacar hoxe é o noso compromiso como grupo empresarial con esta obra. É certo que en todas as obras que estamos a realizar sempre tentamos facelo o mellor que sabemos e podemos. Pero neste caso, e supoño que lles ocurrirá igual aos autores do proxecto que antes estuveron a falar, estamos a traballar na casa. Estamos a falar dunha obra singular e emblemática na casa. E como Grupo Vilariño tamén queremos deixar a nosa pegada a través dunha execución marcada pola excelencia. Aquí non se trata só de cumprir estándares de calidade, senón que traballamos día a día para buscar a excelencia. Na execución dun proxecto que estou convencido non tardará moito tempo en reportarlle ao Concello e á Diputación moitos recoñecementos. Polo tanto, a búsqueda da excelencia é o noso compromiso. Ese é o reto que se autoimpón día a día o noso equipo, ao que quen lle quero dar as grazas por toda a súa entrega ao longo dos traballos que estamos a afrontar. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas a todos e agardo dentro dunhos meses, cando voltamos outra vez a xuntarnos aquí, que a obra este rematada, a satisfacción por todas as partes implicadas. Simplemente eso. Moitas gracias. Moi bons días, Presidenta, moitísimas gracias por acercarte hoxe aquí, que o día veunos de encarga, pero encima ti con unha ciática, que ainda por arriba. Membros da corporación, técnicos municipais, técnicos que fixestes o proxecto, moi bons días a todos neste día chuvioso, pero típico de inverno, porque frío non fai moito. Chover chove, pero Galicia sin auga, pois non sería Galicia. O que pasa é que era mellor que fora outro día, non o día que temos para visitar a obra, que deslucirá un pouco a visita, pero non por eso iba a quedar sin facer. E hoxe a mañán, cando empezou a chover tanto, pois falei ca Diputación, oye, mantémolo, non mantemos, bueno, a ver se temos sorte un pouco, decidimos mantelo. Eu que non sabía que a Presidenta tiña ciática, senón xa o veredito que quedaba para outro día, pero resulta que non me dixeron desa particularidade, polo tanto, mantuvémolo igual. Ben, as miñas palabras só son de agradecemento. Nós tiñamos que facer o cementerio a ampliación, porque é unha necesidade máis acuciantes que ten Lalín, porque está colapsado o que temos, e quixemos facer unha obra singular. Para iso rodeámonos dun equipo de aquí de Lalín, do arquitecto Martín, e máis do grupo Promove, capitaneado por Abel Mato, para poder poñer en marcha este proxecto. E de repente, que non sabíamos onde íbamos meter, apareceu un gran programa da Diputación que é o Reazpón. E xamou, pois mira, a nosa oportunidade está no Reazpón. Collín os técnicos municipales, podémonos a traballar. Teño que dicirche, Presidenta, que para conseguir os permisos sectoriales nos vimos negros, porque xa sabes que pasa aquí había unha mamo, iso quer dicir patrimonio, Augas de Galicia, e toda a parafernalia que tardan en contestar un mundo, pero que, bueno, que foi algo que tomamos con pasión os técnicos. Éramos presentado este proxecto en tempo e forma. E por suposto que o fixeron, porque tiveron que traballar pois día e noite, senón non chegábamos. Por lo tanto, o meu agradecemento, e encima, pois, eu creo que ao final vai valer a pena. Presidenta,
as miñas palabras teñen que ser de agradecemento, como non podía ser outra maneira, para a Diputación e para a súa presidenta. Hoxe está un diputado, e máis ti aquí, visitando esta obra. Tiñamos a idea dunha primeira pedra, pero non pudo ser posible, e agora, pois, eu confío en que a empresa, que ademais casualmente é de Lalín, porque a empresa que inicialmente había ganado este proxecto non era de Lalín e renunciou, e polo tanto despois quedou unha de Lalín. Polo tanto, os arquitectos son de Lalín, a empresa é de Lalín, se sale mal é culpa nosa, non lle podemos botar a culpa a ninguén, porque sempre había que botar a culpa onde fora, sempre é máis doado. Eu quero, aproveitando que están aquí os medios de comunicación, agradecerlle á presidenta o excelente trato que ten para con Lalín. Non pode ser millor. Na semana pasada víamos que na Xunta de Goberno da semana pasada se adxudicaba a senda que vai cara ao Curpiño, que sale ali en Prado e que vai hasta Vilar do Río, máis de 300.000 euros cun convenio co Concello. Tamén foi a pleno da Diputación, pendiente de pouco tempo, o firmar a cesión de Mouriscade, de Mouriscade, que nos deixan para o Concello aquilo que non se utiliza, e creo que lle podemos dar un bo contido por parte do Concello. Creo que iso é ventaxoso para a Diputación e tamén é ventaxoso para o Concello, sin lugar a dúbidas. E logo este Reazpón, que é un proxecto que eu xa che digo, presidenta, que cando este rematado, a min gustaríame que o Concello de Lalín presentara isto a Premio Nacional de Arquitectura, porque ten uns elementos singulares que non teñen outros cementerios ao uso, porque é un parque, quixemos facer un parque, eso foi as reunións previas que concibimos esa idea, quixemos facer un parque donde se enterre xente, e aquí haberá columbarios, que ahora mesmo non hai ningún en Lalín, haberá o enterramento clásico, e tamén temos que buscar un sitio para biurnas que tanto funcionan ca xente que fai que se crema, e que despois plantan nunha biurna, poñenlle ali unha landre, sale un carballo, ou unha castaña, sale un castiñeiro, e, por tanto, pois son cousas que funcionan xa, sobre todo en Canadá, e que tamén me gustaría que houbera ese 3 tipos de soterramento aquí en Lalín. Por lo tanto, eu gustaríame que se presentara cando se remate a Premio Nacional de Arquitectura, porque eu creo que temos elementos suficientes para poder presumir de que é un bo proxecto. Esa idea doume a Javier Bugallo, que dixo que este era un dos proxectos que se podría presentar para eses premios porque ten os elementos necesarios. Aquí vai un temas de parque, vai temas de eficiencia enerxética. Este está conectado á red, vai quedar sendo unha illa, non vai funcionar nada ca red eléctrica, por lo tanto non vai haber moita ganancia para a Naturgy aquí neste tema. Así que funcionaremos. Claro, algún día o mellor se cadra que poñer un grupo de electrógeno, se ven un día como hoxe fai falta moita enerxía, pero en xeral vai a funcionar bastante ben. Así que, por a miña parte, nada máis que agradecer á empresa Vilariño o esforzo que sei que está facendo para que a cousa quede ben. Agradecer a Martín e ao grupo Promove capitaneado por Abel o esforzo que xamén sei que están facendo. O técnico municipal Hervé, que cando hai con problemas ten que estar aí, a máis a Javier Bugallo, e, por suposto, a corporación. E, especialmente, presidenta, en Lalín presumimos de ser un pobo agradecido. E nós estamos agradecidos ca Diputación, porque en todas aquelas cousas que pactamos cando te fun ver alá nada máis empezar este mandato, tuvemos unha reunión e estáse cumplindo a raxatabla o que ali me dixeches. Por lo tanto, o meu agradecemento en nome do pobo o que me toca representar neste acto. E pola miña parte, nada máis, confío en que non chova tanto como hoxe, e a empresa non teña unha justificación para dicir que adía o final de obra, estou convencido de que vamos chegar en tempo e forma, inda que xustiños, xustiños. Ao mellor incluso a Diputación ten que mirar de dar unha prórroga, porque senón este problema ao mellor imolo ter varios concellos, porque os tempos e despois os proxectos como eran de antes, os materiais encareceronse, todo foron complicacións. Pero tamén eu creo que da adversidade é onde se saca o mellor das persoas. Por lo tanto, se fora todo doade, pois non faríamos falta aos políticos. Ainda que somos criticados por todo, tamén temos a ventaxa de que somos os que facemos posible aquilo que é necesario. Así que o entendemento, cando o entendemento institucional é bo, creo que gana o pobo e creo que ganan todos. En este caso, ca Diputación, o entendemento institucional é francamente bo, inmellorable. E quero aproveitar, presidenta, para dar as grazas e remato unha persoa do teu gabinete que molesta moito e que non a vexo xa aquí, Paula Fernández Pena, que cada vez que chamo a Diputación sempre está ali para escoitarme do problema que temos aquí e intentarlo solucionar. Así que o meu agradecemento público a Paula Fernández Pena, que se non a chamei desde neste mandato 100 e pico veces, pois quedome corto. Así que, Paula, que non te vexo por aquí, non veu?
Non veo? Pois transmítelle o meu agradecemento porque ben nacidos a ser agradecidos. Pola miña parte nada máis, e o Gallá sea un éxito e poidamos presumir desto a Deputación e o Concello. E se nos dan o Premio Nacional de Arquitectura, pois os arquitectos, a Deputación e o Concello. Moitas gracias. Bueno, bo día. Desculpade que teña que estar sentada, pero que llevamos a facer a ciática, non elise días, se levo así 5 e seguramente hoxe dos peores. Sentada non me doe, pero de pé sí, pero hoxe eu quería vir a alguén, alcalde, nin ciática nin mal tempo, non? Porque tivemos que adiar esta visita porque as asendas son tremendas, hai moitísimas obras da Deputación ao longo de toda a provincia, moitos actos, moitas actividades e nos era difícil encaixar. Así que unha vez que encaixamos había que estar aquí estou e ademais encantada. A verdade é que despois de escoitar as persoas que representan o grupo Promove é imposible non poñerse un pouco transcendental, non? Porque a vida e a morte sempre son a cara dunha moeda, non? Estamos marcados pola vida e estamos marcados polas despedidas e na nosa cultura, na cultura galega, a morte ten un papel moi importante tamén de identificación do que somos. E certamente os nosos enterramentos alá, non? Na historia tiñan un papel moi importante para a cultura galega. Se facían en lugares moi relevantes, estudiados, moi cerca e moi preto da natureza, non? Porque a fin de contas os seres humanos somos natureza. Entón, este cementerio é moito máis que unha grande obra de arquitectura. Estou segura que sí, que vai a levar premios. É moito máis que unha resposta ás demandas da veciñanza que precisan de lugares de enterramento, precisamos de lugares de enterramento. É moito máis que un proxecto que ten en conta tamén o medio ambiente, o respeto á nosa natureza, a nosas árbores autóctonas que tanto debemos cuidar e recuperar, moito máis que tamén garantir que vai a haber unha visión de sostibilidade enerxética para poder dar respostas, necesidades de este cementerio. É moito máis, non? Hai un relato. E eu creo que nas obras civís, nas obras públicas ten que haber relato, non? As obras civís, as obras públicas, as obras feitas pola administración que representan a cidadanía tamén deben contar cousas. E que cousas deben contar? Pois deben contar aquelas cousas que teñen que ver con nós, que somos un pobo, unha cultura única, que se diferencia doutras culturas, e eu creo que este proxecto de ampliación do cemiterio da Romea ten relato, non? Ten o relato de estar ao lado dun bosque, polo tanto, da calma, desa calma, que é certo que eu tamén creo que nos identifica, aunque nestes momentos da historia moita calma non parece que hai, pero a precisamos. Fala de unha relación da xente con as persoas as que quere e que un día se van, e ter un espacio, non? Donde nos podamos reencontrar con elas, nos podamos reencontrar de unha forma amable, non? Nese espacio que xenera un silencio necesario tamén, non? Logo, pois que haxa espacios onde as mulleres teñen presencia. A min quero felicitar tamén que haxa un espacio que vai a levar o nome de Sela Arias,
unha das grandes mulleres das nosas letras, pero que tamén haxa recoñecemento ás mulleres que sufren violencia de xénero, tantas mulleres, non? Cerca de 1.200 asasinadas dende o 2003, que hai estatísticas que tamén se teñan conta introducir esas reflexións no conxunto da cidadanía, logo unha aposta moi clara polo medio ambiente e pola sostibilidade. Non hai futuro neste planeta se en cada un dos proxectos que elaboramos non temos en conta eses valores. Xa non pode haber ningún proxecto. Así que eu quero felicitar moitísimo a Promove, tanto pola o bo proxecto que redactaron, sino tamén polo relato que crearon. Porque eu creo que o ser humano somos relatos. Sin historias non hai humanidade. Dende logo a empresa, a Vilariño, porque eu creo que temos que estar moi orgullosas e moi orgullosos as empresas da nosa provincia, de empresas galegas, neste caso de Lalín. Hai moito talento, hai moito compromiso, hai moita capacidade de facer ben as obras. De feito, as empresas da provincia de Pontevedra, as empresas galegas no ámbito da construción son reclamadas en todo o mundo, e o nivel de satisfacción das obras que desenvolven están no top, e eu tamén quero iso sinalalo, porque eso é moi importante para o noso desenvolvemento económico, para o orgullo de quen somos e de que empresas tan potentes temos aquí. Polo tanto, parabéns. Parabéns tamén ao Concello de Lalín, ao seu alcalde, ao goberno, a toda a corporación, por entender que as obras deben ter o apoio conxunto, non? De todo o ámbito dos grupos políticos, porque é importante, non? Que aquelo que responde ás demandas da xente, que responde ás reclamacións, pois que sexan algo que sexa do povo, non? Este cementerio vai a ser de toda a veciñanza de Lalín. E por último, tamén decir que eu considero que a xente viva onde viva ten que ter todos os servicios, todos os dereitos, e que é imprescindible que as administracións públicas saibamos traballar conxuntamente para mellorar a vida da xente. Non se gana nada coa confrontación, non se gana nada co ruído, non se gana nada intentando sacar réditos de non sei que loitas políticas fraticidas. Se gana moito cando hai proxectos comuns que nos permiten avanzar e que nos permiten que a xente saiba que somos útiles. A política ten que ser útil para a xente e, polo tanto, eu tamén, alcalde, me sinto contenta e feliz de que poidamos ter unha moi boa relación, que poidamos falar de que precisa Lalín e de que temos que aportar cada un para que Lalín poida avanzar exactamente igual que os restos do Concello da provincia de Pontevedra. Seguiremos traballando, non teño ningunha dúbida e tampouco teño ningunha dúbida que cando veñamos a inaugurar a ampliación do cementerio tenemos un día precioso, porque aquí os días son todos preciosos, cando chove son preciosos, cando fai sol son preciosos tamén, porque a choiva somos nós, que sería de nós sin este verde, non? Non teríamos esas árbores autóctonas se non tuviéramos esta maravilla, que este recurso escaso que é a auga. Así que eu estou feliz de que chova, pero a inauguración haberá sol, para que todo brile, non? E viremos a inaugurarlo e eu serei moi feliz de poder facelo. Decir que teño claro que non somos moi ambiciosos, éramos moi ambiciosos en todo o que tiñan que cumplir os proxectos para o Reacpón, tamén nos tempos. Éramos moi ambiciosos. Eu sei que seguramente haberá que ampliar e prorrogar os plazos, porque é certo que pasou de todo nesta época, non? Inflación, dificultades para ter materiais con tempo, polo tanto
tamén hai que ser flexibles, hai que ser sensatos e hai que facer que as cousas pois se poidan facer, porque para nós o importante é que casi os 54 proxectos do REAPON que están en marcha, o importante é que se desenvolvan, non? Non é a data de finalización, o teño claro cada día, eu son menos de datas, é dicir, isto é, non. Por lo tanto, esta obra vai a estar rematada e se é preciso ampliar os prazos o imos a facer, e eu creo que sí, que é unha obra innovadora, diferente, tamén é importante ser innovadores, diferentes, e polo tanto, bueno, pues tamén ser referencia, por que non? O que é único sempre é referencia, así que, alcalde, parabéns, parabéns a todo o goberno, parabéns a toda a corporación, e moitos parabéns tanto aos técnicos que participaron na obra, como a Promove, como a empresa Vilariño. Ose é un fermoso día de choiva, con ciática e todo. Grazas.